Moi bo día, compañeiros, compañeras de corporación. Convocamos vos a este pleno extraordinario con 3 puntos na orde do día, que no que en primeiro lugar habería que ratificar a urxencia do mesmo. Votos a favor da urxencia. Queda aprobada por unanimidade. Imos a dar os puntos 2 e 3, se vos parece, de forma conxunta, votación separada. Señora Fernández Lemos. Hola, bo día. Bueno, traemos hoxe tanto o convenio como as adendas das áreas de rehabilitación froito da prórroga do Plan Estatal de Vivenda, de fomento de alugamento de vivendas e rehabilitación edificatorias e a rexeneración e renovación urbanas, o Plan 2013-2016. O Ministerio de Fomento prorrogou dita Plan Estatal e, como resultado desto, traemos os convenios de colaboración de cara ao ano 2017 para a rehabilitación de vivendas nas áreas de rehabilitación, neste caso, Madalena Ferrol Bello, Esteiro Bello, A Graña e, por primeira vez, este ano traemos a área de Recimil. O importe total da rehabilitación acada máis de 3.300.000 euros, dos que Fomento aporta 1.300.000 euros, a Xunta de Galicia 416.000 euros, o Concello de Ferrol preto de 1 millón de euros, 967.000, e o resto por parte de particulares. As intervencións plantexadas neste convenio son de rehabilitación de 72 vivendas no barrio de Recimil, 15 vivendas en Esteiro Bello, 3 vivendas na Graña e 67 vivendas na área de Madalena e Ferrol Bello. Como consecuencia desto, traemos ao pleno en relación aos convenios entre o Ministerio de Fomento, Consellería e Infraestructuras e Vivenda do Concello de Ferrol relativos ás áreas de rexeneración e renovación urbanas dos barrios de Madalena e Ferrol Bello, Esteiro Bello e Recimil, pola prórroga do Plan Estatal de Vivenda, aprobar o texto dos 4 convenios achegados relativos ás áreas de rexeneración e renovación urbanas, autorizar a súa asinatura polo alcalde presidente da Corporación Municipal e demais trámites, e ratificar os compromisos aprobados pola Xunta de Goberno Local en canto ás obrigas legais de participación no programa. Moitas grazas. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Ben, eu brevemente decir que se de alguma maneira se pode calificar esta proposta en xeral e sobre todo respecto do comportamento que ten o Estado e a Xunta e a falta de compromiso que ten coa rehabilitación nesta cidade cun grito de aleluya, porque non sei se é que pensaban que o nome do plan 2013-2016 era o prazo que lle otorgaban para poder asinalo e non para executar as obras que estaban vinculadas a ese plan. Seguramente por eso, polo cal vostedes decidiron que resolver o problema da oficina de rehabilitación tampouco tiña prisa, como non había diñeiro para facer ningún tipo de obra, pois bueno, xa resolvería. O único que lles quero decir é que por moito que imos votar a favor destas propostas, pero por moito que presenten hoxe estes convenios, estas adendas, si consideran que vai ser o Estado ou vai ser a Xunta quen resolva o problema de vivenda nesta cidade, eu creo que se equivocan de lado a lado, e iso se demostra no feito de que en dous dos barrios que hoxe traen aquí en esta proposta ao Ministerio de Fomento, decidiu que el daba un diñeiro determinado que non iba a chegar nin ao 35% como no resto de barrios, a pesar de que o Concello de Ferrol supostamente adquire o compromiso de desenvolver un esforzo nun barrio que creo que leva moitísimos anos demandando a súa rehabilitación, como é o barrio de Recimil. Pero eso, para o Ministerio de Fomento, non ten ninguna trascendencia e, por tanto, a partida única, a pesar de que creo que todos e todas as que estamos aquí consideramos que debe ser prioritaria. Da mesma maneira que a situación do barrio de Ferrol Bello, despois de tantos anos, segue no mesmo estado e se siguen facendo anuncios propagandísticos por parte da Xunta de Galicia de investimentos para mercar parcelas, cando xa ten parcelas no momento actual abandonadas, cando ademais se vai comprar a sí mesma algunha desas parcelas e cando a mitad destas edificacións e destes espazos os ten baleiros.
por eso quixera insistirlles en que si vostedes confían en que con a colaboración destas administracións vamos a resolver o grave problema que ten esta cidade de abandono da vivenda, van a buscar a confianza en mal sitio. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Sestallo. Sí, simplemente unha cuestión. Agora na comisión únicamente nos reservamos para estar pendentes de, porque non daba tempo a incorporarse pola premura os informes. Acabamos de ver que está fiscalizado a favor cas advertencias lóxicas dos prazos e que en Secretaría só hai un sello. Entón, simplemente para que se clarifique, para que conste nada máis que eso significa que ten ditamen favorable, todas que estamos a falar de casi 1 millón de euros e nese caso votaríamos a favor. Moitas grazas. Sí. Bueno, ratificará a señora secretaria, pero únicamente dicir que habitualmente cando hai un informe proposta da área o secretario pon o informe favorablemente por a Secretaría Xeral coa asignatura, o sea, está informado favorablemente. Gracias. Señora Neiros. Sí, moitas gracias e bo día a todos. Bueno, simplemente por mi parte decir en nombre del grupo que creo que hay que destacar, ¿no?, la gran inversión de la que estamos hablando, una inversión destinada en parte a la reurbanización, pero sobre todo a la rehabilitación, una inversión total de 3,3 millones de euros, en donde creo que hay que destacar también, a pesar de que reciba críticas, pues los más de 2 millones de euros que desde la Xunta y desde el Ministerio de Fomento se están destinando a esta ciudad. Evidentemente es necesario, es imprescindible, y solamente desear, a la vista de lo que viene aconteciendo en estos últimos tiempos en cuanto a la gestión municipal, pues esperar que la administración municipal esté a la altura, sea diligente, sea eficaz y no se pierda ni un solo euro de estas ayudas que nos están llegando, destacando en especial pues la parte que toca a Red Civil, en donde no hay particulares, porque en este caso el propietario es el propio concello. También espero que la política de rehabilitación de este concello no se limite única y exclusivamente a la gestión de estas ayudas y haya algún tipo de iniciativa a mayores por parte de una administración local que creo que hace mucha falta en determinados barrios, como es el caso de Ferrolvello, en donde ya tenemos un plan especial, o como es el caso también del barrio de Recimil. Y después de oír al señor Rivas, simplemente mencionar que creo que desconoce realmente cuál es la situación de Ferrolvello y de las propiedades que la Xunta tiene allí, porque no pasan un poco más de 2 y ni siquiera son de titularidad plena y al 100% de la propia Xunta. Creo que en todo caso hay que reconocer esa labor y esa iniciativa de rehabilitación que se va a llevar a cabo, pero desde luego creo que no se puede faltar tampoco a la verdad. Nada más. Moitas grazas. Únicamente para... Señora Fernández de Lemos. Nada, simplemente dar as gracias, decir que a inversión da Xunta e do Ministerio, que non é para infravalorar, pero non chega a 1,5 millón de euros, non son 2 millóns de euros. Decir tamén, bueno, agradecer o esforzo que se fixo, porque, como decía a señora Sestallo, non había informes de intervención porque os convenios chegaron o mércores pola tarde. Houve un gran esforzo por parte dos funcionarios e dos técnicos da oficina de rehabilitación para poder montar o expediente en tan pouco tempo. E tamén decir que penso que o esforzo pola rehabilitación desta cidade é grande. Nas comisións de seguimento do Plan Especial de Madalena e Ferrolvello, os membros da comisión que forman parte de outras comisións a nivel Galicia din que é a cidade que máis intervencións ten en canto a rehabilitación, son as comisións que máis traballo ten de seguimento. Tamén decir que hai que darnos na noraboa, porque penso que sí, que apostamos por a rehabilitación. Conseguimos este ano uns fondos europeos que apostan tamén pola regeneración urbana e que temos pensado invertir en todas as áreas de rehabilitación da nosa cidade. Moitas grazas. Señor Rivas. Sí, gracias, señor alcalde. Únicamente referirme á intervención da señora Neiros, dicíndolle que eu non sei se minto ou non, pero si o minto vostedes tamén, porque o que me estou a referir eu é o plan especial de Ferrolvello, que vostedes
elaboraron e onde aparece reflectido cales son as propiedades que ten a Xunta de Galiza, cales son as propiedades que ten o Concello e cales son as propiedades que ten o Estado. E aí aparece reflectido, primeiro, o feito de que a Xunta posee un colexio, 6 edificacións e unha parcela, que a mitad delas están abandonadas e que, por tanto, as declaracións que ustedes veñen a facer aquí non teñen máis valor que o valor propagandístico que levan desenvolvendo desde que estuveron gobernando no Concello de Ferrol, desde que xestionan a Xunta de Galiza, e o feito de que, ademais, desde o Ministerio e desde a Xunta de Galiza non se asuma un mínimo compromiso para a rehabilitación dun barrio como Recimil e que a porcentaxe que destina o Ministerio de Fomento, o 35%, se disminúa en barrios como a Graña ou como Esteiro, que non chegan ao 25%, producto de que o Concello incrementa a súa porcentaxe para poder rehabilitar Recimil, pero o Ministerio de Fomento é absolutamente impasible e indolente ante esta situación, demostra que o seu compromiso é mínimo e o único que fan é desenvolver proxectos como este, que ademais, como lle decía ao principio, teñen unha periodicidade para a súa execución 2013-2016 que vostedes deberon pensar que era o tempo que lles daban para poder asinar uns convenios que decidiron asinalos a finais do ano 2015. Estamos no ano 2017 e ainda non se executou nada dese programa que vostedes teñen que prorrogar ao longo dos anos seguintes. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Neiros. Solamente, no voy a entrar en los comentarios que hizo el señor Rivas, simplemente decirle que usted es incapaz hasta de reconocer cuando la inversión viene de otras administraciones y recurre a argumentos en donde falta la verdad, y simplemente lo lógico hoy sería que reconociera la inversión, usted que tanto reclama que otras administraciones inviertan en Ferrol. Hoy lo mínimo que tendría que hacer era simplemente reconocerlo, pero bueno, es mucho pedirle a un grupo que siempre critica y se opone a todo, nada más. Moitas grazas. Procedemos á votación. Punto número 2, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 3, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Levanta esa sesión.